A Xunta de Goberno de Lalín aprobou este xoves a modificación puntual do plan parcial da terceira fase do polígono Lalín 2000, o coñecer que non será necesario sometela a informe medioambiental. Segundo o alcalde, isto permitirá aforrar na tramitación uns 8 meses. Por iso, conta con poder contratar o proxecto de urbanización en decembro. Indo todo ben, sería a finales deste ano. O que é a contratación da urbanización, pero antes todavía queda un proceso longo e complicado e penoso de pa diante e pa atrás, porque sabedes que tuvemos que cambialo porque ese acceso que metemos por esta zona, que é unha zona verde que une a terceira o que vai ser a cuarta fase, iso ben motivado de que Fomento non nos deixou os enlaces en baixo. Agora quedan por diante 2 meses de exposición publicada desa modificación puntual que deberá ser aprobada polo Pleno e remitida de novo á Xunta. Este trámite é o necesario para poder comunicar a terceira e a futura cuarta fase do polígono lalinense.